A oitava edición do certame de curtas Alberto Romero xa quenta motores. Esta mañá tiña lugar o acto de sinatura do convenio entre a Mancomunidade Barbanza Arousa e a Asociación Cultural, que permite non só a celebración deste certame, senón outro tipo de actividades formativas que buscan potenciar a creatividade no ámbito audiovisual entre os escolares. Destacar tamén que o traballo que nós vimos facendo desde a Asociación Cultural Alberto Romero, tuvemos cursos de guión e interpretación para a rapazada en outubro, se xa se fixeron e agora mesmo estamos levando a cabo unhas actividades extraescolares que van desde outubro hasta decembro, que é como montar, como unha vez que aprenden a facer un guión, como montar despois a parte técnica do audiovisual. Ademais da categoría libre e das escolares, tanto para a primaria como a secundaria, haberá unha modalidade exclusiva para persoas con diversidade funcional. Terá continuidade este ano a categoría Barbanza Arousa, inaugurada a pasada edición, que este ano vai enfocada ao turismo e no gastronómico. Ademais, dende o ano pasado, puxose en marcha unha nova categoría, que é a categoría Barbanza Arousa, na que, ano a ano, dende a Mancomunidade, imos propoñendo unha temática diferente, sempre aliñada cos obxectivos e coa liña de traballo que temos no eido turístico dende a Mancomunidade. No ano pasado foi relacionada co Camiño de Santiago, coa orixe, e neste ano é co turismo e no gastronómico, polo que vai aliñada tamén con toda a estrategia que estamos seguindo de potenciación da enogastronomía, tanto do produto de mar, produtos do mar, tanto fresco como en conserva, como son os viños da ISP Terra do Barbanza e Iria. As inscricións para a presentación das curtas estarán abertas ata o 28 de febreiro. Os gañadores daránse a coñecer nunha gala que se celebrará en Rianxo no mes de abril. Concederase un premio por cada categoría, ascendendo na súa totalidade a 1.800 euros.